Estas maletas van cargadas de prendas de laeliño, os traxes que vestirán os membros de Castrofloxo que viaxan a Ecuador para representar a Galicia no Festival de Folclore de Ambato, dentro da Festa da Froita e das Flores. Nós vamos a participar coa mostra de folclore da nosa terra de aquí de Galicia. Ademais do música, canto, baile, pois levamos o noso vestuario, que, como podedes ver aquí detrás, estamos empaquetando, e, obviamente, unha das principales mostras que facemos é o material que fomos recollendo, reproducindo para estas actuacións, o vestuario que utilizamos nos nosos espectáculos. E dentro do festival, uns dos eventos máis importantes pois son un par de desfiles, un polo día e outro pola noite, en días distintos, onde ao parecer acude moitísima xente. O grupo ourensán compartirá escenario con outros chegados de Polonia, Francia, Colombia, Perú e, por suposto, de diferentes rexións do Ecuador. O modelo é moi similar ás xornadas de folclore que organizan en Ourense cada verán. Nos traemos grupos de todo o mundo, sempre intentamos que haxa representación de todos os continentes, alóxanse todos xuntos, neste caso na Universidade Laboral, pois fan actuacións por toda a provincia. Van os grupos, están convivindo, e é unha forma de coñecerse, de transmitir, de convivir con outras culturas, é un intercambio bastante interesante. Pois o que vamos a vivir, a experiencia que vamos a ternos ali, vai ser unha cousa similar. Castrofloxo, nos casi 50 anos de historia que levamos, desde o ano 77, ten participado en moitísimos festivales de todo o mundo e coñecemos como funcionan todas esas cousas. Que pasa? Que hai moita xente, a xente vai se renovando, e hai moita xente que para eles vai ser a súa primeira experiencia. O festival inclúe desfiles, mostras de vestiario, conferencias e obradoiros de baile e música tradicional, converténdose nunha das manifestacións artísticas máis importantes da rexión andina e unha oportunidade para difundir a cultura tradicional galega e dar a coñecer a provincia de Ourense entre o pobo ecuatoriano e os miles de asistentes ao festival procedentes doutros países. Estarán alí ata 8 de marzo e promete ser toda unha experiencia. Coñecer xente nova, ver culturas distintas, vivir nun país que moi probablemente non vamos a visitar nunca máis na nosa vida. Comidas novas, construcións, pois, a ver, o noso país, o noso Estado, España, con América do Sur, ten un vínculo moi forte desde hai máis de 500 anos. Volver a esos lugares, ou ir a esos lugares que en algún momento tuveron tanta relación con nós, entendo que é algo que a xente lles vai aportar algo. Que ao mellor ao principio non o notan así, pero ao cabo dun tempo, dunhos anos, seguramente lles quedará na memoria e dirán, anda, pois mira, eso que vin ali, pois é de outra forma. Non sei, pero aporta moito, sin dúbida.